Isto é unha loita que se está levando en toda España, con concentración en todas as cidades, e xa sabedes que é contra a manipulación política, os recortes, o abuso da banca, etcétera, etcétera, etcétera. Que por primeira vez en muchos años me siento orgulloso de la política que hacéis, porque de alguna forma estáis haciendo una política ajena a los turbios manejos de esa repugnante política que los candidatos escriben con mayúsculas. Política. Cuando en realidad la política es esa cosa minúscula y diaria que vosotros estáis transformando y con ella cambiáis la vida, la forma de ver el mundo. Progreso. ¿Es esto un ideal del siglo XIX demasiado conformista para nuestra racionalista juventud? El progreso, susceptible de ser medido, afecta necesariamente a cosas sin importancia, tales como el número de automóviles fabricados o el número de cacahuetes consumidos. Las cosas verdaderamente importantes no son mensurables y resultan, por tanto, inadecuadas para los métodos de los propagandistas. Además, muchas invenciones modernas tienden a imbecilizar a la gente. Puedo poner el ejemplo de la radio, las películas habladas y los gases venenosos. Shakespeare medía la excelencia de una época por el estilo de su poesía. Véase el soneto 32. Pero este modo de medir ha pasado de moda. Armados até os dentes, armados de palabras que morren, afogadas baixo a lingua tras a mandíbula que as morde, embebidas nun rebumbio de alento que as quenta e as sacode, lascando o seu senso primeiro e volvéndoas mentira que envolve, agochando a esencia murcha para que non redoblen seus tambores. Mais cheiran os prantos e dores cando dos porcos beizos da mentira saen as vestiduras podres do que fora idea estancada e alumada por ideais mores. Asasinouse o que quixo ser significado por ser daqueles que ideadores soñaren con armisticios rexeitables por voces doutros cantores. Que canto abouxa máis? O das mentiras resultonas endebles que por saíren mudan a costra ou o canto morto de dores que apreixa a gorxa por fuxir? Nunca quixeron as palabras ser febles. Non importa. Armados até os dentes. Siempre me ha parecido un poco extraño que hiciéramos cola para vender nuestro tiempo a otros. Es una forma de esclavitud voluntaria. Creemos que es algo bueno, pero es de locos. Es el mismo pensamiento que Paul Lafargue, Bertrand Russell, Nietzsche y muchos otros cientos de escritores y pensadores han articulado durante los últimos 2000 años. Tengo un sueño, se llama amor, anarquía, libertad.